Ola, ola, aquí Baia Fernández, adestradora emocional e da risa. Oxe, de que veño a falar? O título é Resignación versus aceptación. Seguramente calquera persoa que lle pregunte con cal destas dúas opcións se quere enfrentar á vida, me vai a decir aceptación. Si non todas, a maioría. Pero eu pregúntome, como podo saber eu se realmente estou funcionando coa aceptación ou estou facendo a través da resignación? Para sabelo, vou vos a dar unhas pistiñas. Primeiro, temos que saber o que di o dicionario que é a resignación. Eu vou non ler literal. Actitude de ánimo con que se soporta unha causa desagradable ou sen remedio. Aí, en esta definición que nos dá, en este caso, a Real Academia Galega, xa nos dá algunha pista. Porque fala de un verbo que é soportar. Ben, para que se dé a resignación, primeiro temos unha situación que nos ven dada, non? E o que fago ante esa situación? Soportala. Iso non quere decir que eu estea de acordo con ela, pero soportoa. Entón, sinto que esa situación non é unha elección miña. Esa situación é algo que se me impuxo, que mo impuxo outra persoa ou que mo impuxo a vida. Entón, eu como reacciono ante as imposicións? Cando algo que eu sinto unha imposición e que ademais non me parece xusto, pero estou soportando, o que estou facendo é tragarme unha rabia. Logo veremos se esa rabia é auténtica ou é falsa. A que nos leva esta rabia? Coidado, que podemos percibir ou non. Pode ser que por mor de ter que soportar esa situación, pois eu estea máis irascible, teña un peor carácter ou estea máis a disgusto, non? E iso tamén provoque máis conflitos ao meu redor. Podo ter tendencia a buscar culpables fora, porque eu entendo que esa situación a mí se me impuxo. Polo tanto, alguén ten a culpa e non son eu. Eu simplemente estou sendo, pois, unha sufridora soportando esta situación que ven. A veces esa rabia da que falo ni siquiera é consciente, é unha rabia que vai hacia dentro. Como podo saber se a teño? Pois, mirade, esas rabias que nós lle chamamos na enxeñería emocional, lle chamamos rabias falsas, que non quere dicir que non se sintan, claro que se sinten e fan moito mal, pero chamámoslle falsa porque non está xustificada, provocan unha serie de síntomas. E o máis importante é o desgaste. Hai un desgaste moi potente a nivel enerxético e a nivel físico. Créanos cansancio, créanos... Vos imaginadevos a situación de ter que soportar algo. Ben, fixadevos que a rabia mal colocada é a emoción que máis nos enferma. Así que, ollo, cuidado con ela. Cal é a outra versión? A outra versión é a aceptación. Ben, temos unha situación, a mesma situación, e eu entendo que esa é unha situación que ven dada e que eu podo decidir recollela e facerme cargo ou non. Igual a entendemos máis con un exemplo. Vos imaginadevos que de repente, pois, eu teño un familiar que enferma, non? E, en teoría, ten que quedar ao meu cargo, vale? Por duro que parezca, eu teño na miña man a decisión de coidalo ou non coidalo. Vale? Vamos a poñer por caso é unha abuelita, vale? Pois a avoa enfermou, eu podo coidala ou non coidala. E haberá quen me diga é que esa opción non hai. Realmente sí que hai. E eu vou a observar. Se a coido, vou a ter que renunciar a un montón de cousas da miña vida. Vou a ter que perder cousas que poden ser máis ou menos importantes. Se non a coido, teño todas esas cousas,
pero vou a ter un sentimento de culpa tamén, probablemente. Entón, o que teño que valorar é canto pesa unha man ou a outra e ver a balanza hacia onde se inclina. Que me pesa moito máis perder a miña vida, pois entonces teño que tomar a decisión de non coidala e buscar a outra persona que o faga. Que me pesa máis a culpa, non? Vamos a poñer ese exemplo. A mí pésame máis a culpa de non coidala que o traballo que vou a pasar coidándoa. Vale, entón eu decido coidala. Esa situación veu de fora, pero eu decido transitar por ela. Entón xa é unha elección miña, non é algo que está imposto. Cando eu asumo como unha decisión propia, cando eu asumo que vou a perder esas cousas e decido que prefiro perdelas a non soportar o peso da culpa, conéctome coa tristeza. Eu fágome cargo da situación. A emoción que toca é a tristeza, que é a que acepta esa perda, pero que ademais busca unha compensación. A tristeza di, vale, isto xa o teño perdido. Eu vou a perder este tempo para min, estas cousas que eu estaba facendo ou incluso o traballo, pero vou a buscar que parte positiva podo atopar no feito de ter que coidar a avoa, por exemplo. E de aí é de onde eu vou a sacar unha aprendizaxe. Eso sería estar en aceptación. Como sei que estou en aceptación? Porque a miña vida flúe, porque eu avanzo, porque aínda que eu teña que facer uns sacrificios, eu estou encontrando algo que o compense. E iso significa que eu estou aceptando esa situación, pero facéndome cargo como persoa responsable. Que pasa se eu digo, vale, eu estou aceptando esa situación, pero eu de verdade que teño un desgaste emocional moi grande, a mí faiseme moi costa arriba, eu acepto, pero non encontro a compensación. Ben, cando nos aceptamos unha situación, temos que ser capaces de verbalizar en voz alta o que estamos perdendo. É dicir, eu teño que ser capaz de decir, realmente eu non quero coidar a avoa. Ese non é o meu desexo. Pero vou non facer porque me pesa máis a culpa que é o traballo de coidala. Se eu non son capaz de decir eso en voz alta, haberá persoas que non sexan capaces nin de pensalo. Se eu non son capaz de permitirme pensar que a miña esencia querería estar en outro sitio, non vou a poder aceptar a situación. E vou a estar en resignación, realmente. Teño que poder decirlo, non pasa nada. Podo decirlo a alguén, podo decirmo a min mesma, e non teño que xulgarme por iso. Non son peor persona por desexar estar en outro lado, podendo facer o que eu vin a facer aquí. E haberá outras persoas que sintan que o que viñeron a facer é precisamente coidar a avoa. Entonces, a esas persoas vai a ser moi fácil entrar na aceptación. Porque, sobre todo porque sinten que van a perder menos, non? Porque iso ten moito que ver, o mellor unha persoa pois, que ven para entregarse aos coidados, non? E esa persoa seríalle máis fácil. O que sabemos é que, ante unha situación en donde hai unha perda grande, a opción que nos vai a permitir fluir é conectarnos coa tristeza que pensa, que procesa datos, que decide. E cando decide, acepta. E cando acepta, aprende. E cando aprende, desenrólase. E se polo motivo que sexa estás ante unha situación de resignación e te acabas de decatar en este momento, non te preocupes, non é a fin do mundo, non pasa nada. Estás a tempo de poder facer este proceso, esta conversión, para que poidas tomar a decisión realmente que queres na vida e permitirte fluir. E vou vos a recordar que non vos lo dixen antes o que significa, según o dicionario, aceptación, que leo textualmente. Acción de aceptar. Ben, aceptar significa recibir voluntariamente, mostrarse de acordo con algo ou sufrir os efectos serenamente sen sucumbir. E ti, que prefires? Resignación ou aceptación? Ben,
Podes deixarme, se queres, por aquí abaixo as túas opinións, os teus comentarios ou as túas preguntas, ou se hai algún tema que che gustaría que trataran en algún dos vídeos, tamén o podes deixar por aí. Moi ben. Moitas gracias por acompañarme. Agárdovos nas distintas redes sociales e aquí, na canle. Apertas!